O investimento de 2,7 millóns de euros realizado pola Xunta de Galicia na estrada AC550 suporá unha importante mellora das comunicacións entre os concellos de Ribeira, Porto do Son e Noia, así como un reforzo da seguridade, posto que o pavimento da vía se atopaba moi deteriorado. Este é un vial de casi 30 km entre Noia e Ribeira e a verdade é que tiña moita necesidade, porque a verdade que o firme estaba xa moi deteriorado e a verdade que foi unha obra moi ben feita, como ben dixa a conselleira, porque ademais leva unha capa de 6 centímetros de aglomerado e a maiores tamén, que non comentou a conselleira, pero aglomeráronse todos os aparcamientos, que era moi necesario, non? Ademais do reforzo do firme da sinalización ao longo de todo o traxecto, habilitarase un cambio de sentido no miradoiro de Fonforrón e un carril central de espera no punto quilométrico 92. Ademais de actuar no firme da estrada, en 38 kilómetros, son 38 kilómetros dos cales, casi 25 son en Porto do Son. Ademais de esta rehabilitación de firme, temos dúas intervencións concretas adicionais para reforzar a seguridade viaria, que é o cambio de sentido aquí no mirador de Fonforrón, e tamén pois un carril central de espera un pouco máis adiante nesta estrada para, como decía, reforzar a seguridade viaria. Actuacións complementarias de drenaxe, sinalización, tamén limpeza de cunetas, o certo que son obras sinxelas, pero creo que son importantes nos seus obxectivos e no seu investimento. Estamos a falar dun investimento de 2,7 millóns de euros. A actuación xa está executada nun 95% e a Xunta agarda dala por concluída a mediados do próximo mes.